Ides aquí. Imos continuar coas xornadas agora nesta mesa que titulamos A danza nos medios, entre a divulgación, a crítica especializada e o debate social. Un pouco, bueno, querendo atender así as diferentes, algunhas das capas, non, que poden estar así implícitas nesta cuestión de dicir así xenéricamente a danza nos medios, non, que ten tantas capas. O que vedes de fondo é un dos retratos dunha escena plural que fixemos o que lanzamos o ano pasado, no 2020, dende xustamente cara a unha escena plural en colaboración con 20, o medio que dirixe María Yáñez. Bueno, o que queríamos era iniciar como unha especie de serie, ou sí, unha serie, non? De retratos así entrevistados, con tamén algúns fragmentos de pezas de persoas que as persoas que fan a danza aquí, non? Tamén como nesta cuestión de ir facendo retratos, non? E tamén pola mañá falábamos moito desa cuestión de dignificar a profesión e de poñela tamén poñela en valor, non? En relación coa sociedade. E, bueno, esta foi unha das liñas así que puxemos o ano pasado, que lanzamos, moi recomendables. Hai 3, podedes velos en 20.gal. Nada. Bueno, para arrancar temos... Vou poñer aquí varias webs para ir contando a quen temos por aquí. Bueno, a María Yáñez de 20 nos acompaña hoxe, un medio digital. Por ali Luisa Castiñeira, comunicadora especializada, non, tamén en artes escénicas, en danza. Ela forma parte do equipo de The Office Comunicación. Rubén Ramos Nogueira, tamén un dos cofundadores da plataforma Teatrón, que coñeceredes e publicaredes, seguramente moitas. Plataforma, bueno, vinculada fortemente á comunidade das artes vivas no territorio estatal. E tamén a Afonso Becerra, director da RGT, dende hai un tempo, bueno, recentemente. Non fai falta baixar tanto a luz. Non sei se, de feito, subiría bastante. Se pode ser, os compañeiros. Afonso Becerra, tamén crítico, escritor de textos relacionados coa escena. Aquí, bueno, levas moito tempo facendo divulgación tamén, non, Afonso, da escena galega, incluída, evidentemente, a danza, non? E, bueno, para arrancar, nos pedimosles así ás compañeras que están hoxe con nós, fixemos unha suxerencia, non? Que para arrancar, pois, trouxesen con elas un textiño, algunhas palabras que lles apetecese compartir aquí hoxe con nós, extraídas, agora nos contarán cada un e cada unha delas, extraídas dunha crítica ou dun artigo ou de algún texto que lles parecese que, bueno, que podía ser pertinente traelo hoxe aquí. Así que imos comezar así con exercicio de escoita, que tamén é como agradable, non? Neste ratiño así que nos conten un pouquiño de historias. Quen quere... Bueno, vou vos pedir que os que enviastedes así cousas máis extensas intentedes, se hai algún párrafo que se poida saltar ou que se poida ler así pim pam, tamén para non estar moitísimo tempo con isto, que logo entramos xa de pleno no debate. A quen lle apetece arrancar? Veña, María, xa que teño está aquí aberto. Certo, María. Falloume a comunicación. Queres que explique algo ou só o texto? Ti mesma. Texto? Texto, veña. Pois veña. É un texto que acompaña o vídeo A danza filmada, que é un vídeo ensaio de Lucía Estévez que podedes ver en 20.praza.gal. É bueno ler daqui de 20 directamente. Primeiro bailar, despois o cine. Estou cansa de intelectualizar absolutamente todo. Querería ter a autodisciplina que ten unha bailarina, pero confórmome con observar desde a cámara e aprender. Despois de investigar e estudar tamén, grazas a este videoensaio, a danza filmada, chego á conclusión de que non quero falar de danza sen falar do bailarín. Pensar na danza en Galicia é pensar en todas as persoas que de maneira individual, directa ou indirectamente, teñen que ver con ela. É unha mágoa non coidar a tradición e a evolución da mesma para así resaltar a importancia que ten a danza aquí a nivel social. Durante estes últimos anos, traballei no formato da videodanza e no retrato do corpus en diálogo.
Este ano teño varias rodaxes na que explorarei a danza dende a cámara, pero non dende un punto de vista estilístico, senón dende o que explora o monólogo interior da personaxe. Interésame a danza que mancha, non a que busca resaltar por riba do resto. Este ano rodarei dúas curtas, unha autoproducida como o irmán Manu Estévez e outra producida por Cósmica Producións, con subvención de Agadic, o Neno Sardiña. En ambas, exploro en determinadas escenas monólogos interiores de personaxes que se retratan a partir do movimento e non da voz. Tamén estou dando os primeiros pasos coa miña primeira peli, As Defensas. A cinta fala das poucas veces que nos damos a posibilidade de, tan só por un intre, imaginar ser calquera outra cousa. A danza é o motor da maquinaria da historia na que se retrata un amor de verán. O amor marcha, pero a danza queda. Para bailar non se precisa un traballo, unha casa ou un coche. Non se precisan cartos, seguidores en redes nin roupa á moda. É universal, contagiosa, un dos mellores contaxios que existen. Graciñas, María. Quedamos con esto aquí, se vos parece, resoando, e seguimos con algún dos outros textos. Rubén, por exemplo. Dalle. Eu vou ler un extracto dunha intervención de Perro Paco no Mercat de las Flors durante o Festival Salmo na última edición que tuvo lugar hai 2 semanas, creo. Perro Paco fue un perro sin dueño que vivió en Madrid a finales del siglo XIX, convirtiéndose en uno de los personajes castizos más populares de la época. La historia de Perro Paco comienza una noche al entrar a un café de tertulias a buscar comida. Las personas allí presentes decidieron, en el calor de la sobremesa, llevarlo al teatro. Según dicen, Perro Paco llegó al teatro, se sentó en una butaca y, tras soportar un par de malas escenas, empezó a ladrar y se fue. Desde entonces, muchos teatros empezaron a guardar butacas vacías a un perro cuya fama no dejó de crecer en un Madrid perromaníaco. La tarde del 21 de junio de 1882, Perro Paco fue a los toros. En la plaza se enfadó con las maneras del torero, saltó al ruedo y éste le asestó una estocada al incómodo perro que moriría en la arena. Cuentan que el pueblo de Madrid casi lincha al torero que acababa de matar a uno de los personajes más célebres y queridos de su tiempo. Por la marcha fúnebre conservada al malogrado Perro Paco, sabemos que un carro con su cuerpo recorrió Madrid. A su paso por las calles tiraban flores al cuerpo sin vida de un perro acompañado por un séquito de animales humanos y no humanos. Perro Paco fue enterrado en el Retiro en un lugar desconocido. Perro Paco también fue un blog en Teatrón, un blog anónimo de crítica escénica que entre 2013 y 2015 desenterró al espíritu del antiguo Perro Paco. En él escribieron cientos de voces, muchas bajo heterónimos: Tu Perra, El Chucho, Pacotrón, Paquita, Perro Pulga, Perro Flaco, Perra Guapa. Con alrededor de 150.000 visitas en sus 2 años, Perro Paco se convirtió en un fenómeno en el desierto de la crítica escénica. Lo llamaron el Anonymous o el Comité Invisible de las Artes Vivas. Algunos de sus artículos cuentan con miles de visitas para textos de autoría desconocida sobre obras que normalmente vamos a ver unas docenas o pocos cientos de personas. Algunos de ellos fueron leídos por 15.000 o 18.000 personas. Perro Paco forma parte de la bibliografía de tesis doctorales o aparece como nota al pie de página en libros de poesía. Posibilitó el intercambio público de opiniones sobre festivales o teatros, transformó obras o denunció muchos de los malos hábitos con los que gobiernan el trabajo artístico. Perro Paco fue una performance de 2 años en la que se decía sin miedo lo que la gente callaba. Fue la conspiración de una pluralidad de voces que consiguió legitimar lenguajes y modos de hacer normalmente invisibilizados y castigados. La autoridad clásica del crítico se derrumbó por la potencia disruptiva del cualquiera, evidenciando la artificialidad e insuficiencia de las estructuras de poder. La mayoría de quienes publicaron en Perro Paco fueron artistas, con textos más interesantes, divertidos y efectivos que los especialistas oficiales y los grandes medios. En el mundo del arte, donde reproducimos todas las injusticias del supuesto afuera, las figuras de poder como el crítico representan el 1% de su población. Las artistas, la base que lo sustenta todo y cuya explotación mantiene las desigualdades, fueron quienes hicieron Perro Paco, las que invirtieron el orden. Perro Paco desapareció hace 6 años.
En sus textos vimos cómo por momentos el miedo cambiaba de bando y se rompía la cadena del poder por abajo. Todavía no se habían implantado leyes por las que artistas y periodistas van a la cárcel o al exilio. Nos enseñan por castigo, quieren convertirnos en perros policías, intentan establecer el régimen de la indefensión aprendida, típica en perros maltratados. La indefensión aprendida es el síndrome por el que nos hacen creer que hemos perdido el control, que no podemos hacer nada para cambiar las cosas. Nos quieren domesticados, indefensos y encima acríticos. Y lo están consiguiendo. Por eso, hoy más que nunca, reivindicamos la importancia de una crítica astuta, salvaje, independiente y sin miedo en todos los ámbitos, también en la escena. Por eso hoy invocamos a Perro Paco. Estaba intentando localizar a Perro Paco para poder tener aquí igual... ¿Quieres que te lo localice? ¿En usuarios? En usuarios. Sí. Bueno, para que también se pueda... Aquí. Ah, vale. Okay. Está ordenado. Está aquí, de feito. Fue más que estimado, ¿no? Dándonos todos cuenta del acontecimiento que suponía el advenimiento de algo como hacía de la cultura en el ámbito de los cuerpos, con la venia de cambio. Para a xente que nos sigue no streaming e que non pode escoitar e que nos están pedindo xa pola mañá que repetísemos, estaba Javier Martín facendo unha intervención de recordar este texto, este comunicado que está aparecendo agora na pantalla do IGAPAS do ano 2015 xa, sobre o Festival de Escenas do Cambio. Imos continuar cos outros textos que trouxeron Luisa e Afonso. Luisa, por exemplo, apeteceche, sí? Continuar, logo quedamos con todo isto e recuperamos para o debate. Vale. Este é un extracto dun texto firmado pola coreógrafa e bailarina Irache Ansa, Premio Nacional de Danza en 2020, con motivo duns encuentros coreográficos que falaban de coreografía e xénero. Resumo, vale, para que non sexa moi extenso. En aquela charla abordamos el rol femenino de la danza y cómo este se ha visto relegado al ámbito de la interpretación, dejando olvidada nuestra capacidad de liderazgo y de dirección o creación. Es cierto que en nuestra profesión la creación ha estado reservada a unos pocos, y estos han sido principalmente hombres. Para una mujer creadora siempre ha sido más difícil todo, incluso que nuestro trabajo sea tomado en serio. Es un mal tan enraizado que llega a ser inconsciente. Esta invitación a participar en estos encuentros me hizo hacer memoria. Durante más de 25 años he trabajado con 150 coreógrafos y coreógrafas de todo el mundo. De ellos, solo 3 han sido mujeres. El desequilibrio es inmenso y hasta entonces apenas me había dado cuenta. Bueno, creo que esto es un poquito lo que más resalta de todo el texto, o sea que vamos a dejarlo aquí y luego podemos abordarlo un poco más a fondo. Gracias, Luisa, y agradecida tamén porque escolleras este asunto para traer. Afonso. Boas tardes, grazas polo convite e parabéns por organizar algo sobre a danza e as artes vivas. Ben, como esta é unha mesa invisible, porque non hai mesa, unha mesa sobre a difusión da danza e a crítica, eu escollín un texto polémico, a min pareceme polémico, por eso me gusta tamén, de un crítico, un periodista, un crítico francés especializado en danza, moi prestixioso, que é o Philippe Verriel. É un texto no que el di que a danza non é unha linguaxe, e creo que en función deso tamén están os seus problemas na difusión. Acabo de recortalo moito, vou ler o que queda. Sobre a cuestión da natureza da danza, recordamos que, retomando a definición de André Levinson, se trata dun movimento continuo dun corpo desprazándose segundo un ritmo preciso e unha mecánica consciente nun espazo previamente calculado. La danse d'aujourd'hui, 1929.
Desde esta perspectiva, a cuestión do sentido na danza non ten moito sentido. É necesario volver a esa idea primeira. A danza non posúe os atributos dunha lingua, non está relacionada coa linguaxe, e esta extravagancia é precisamente a que lle outorga toda a súa importancia. Se a danza fose unha lingua, para que serviría danzar? Resulta moito máis canso que falar. E incluso con todos os esforzos de conceptualización posíveis, resultaría moito menos eficaz. É mellor volver á natureza do xesto de danza para constatar que calquera que sexa a forma na que o abordemos se nos escapa. Ou aínda máis, posúe un carácter irredutiblemente indivisível. O xesto de danza é un e non é outra cousa máis ca el mesmo. Inmediatamente e definitivamente só el, sen referencias a un referente, sen a significación dun significado. Para parodiar a montaña, quen pensaba noutra cousa cando escribía isto. Cando bailo, bailo. Non fago nada máis ca iso que fago bailando. Non busco significar outra cousa ca iso que bailo. Hai unha frase que se escoita frecuentemente á saída dos espectáculos. Non entendo nada de danza, pero non hai ningún afán burlesco nesta cita roubada ao Señor todo o mundo. Ao contrario, subliña como a obra coreográfica difire doutras formas de espectáculo. Non é necesario ter comprendido a obra danzada para apreciala. Moitas grazas. Saíron cosas como moi potentes, non, destes textos. Rescatando así algunha cousiña, non, apetéceme como extraer así 4 frases para quedar con elas e de aí avanzar no debate, non? No caso deste primeiro texto que traía María, este cansanzo, este esgotamento que trae Lucía, verdad? Lucía, estou cansa de intelectualizar absolutamente todo, non? E aproveitar este esgotamento tamén como para arroxarse e ofrecerse un pouco o corpo, non? Pareceme como ten esa enerxía ese texto, non? Pareceme moi interesante e tamén o feito que di que pensar a danza en Galicia é pensar nas persoas que fan danza en Galicia, non? Que penso que é algo tamén moi importante dende esta labor de comunicación, como poñer o foco nas persoas, neso, non? Neses corpos que se moven, non? E, bueno, do texto de Rubén, así que quedei como se ler anteriormente, non? Pero, bueno, quedo un pouco con ese peche de reivindicar máis que nunca a Perro Paco, non? E a importancia dunha crítica astuta, independente, sen medos, en todos os ámbitos e tamén neste ámbito, non? No texto de Luisa, evidentemente, hai que traer eso, a comunicación da danza, hai que traer esa cuestión, non? Que comentaba Irache, Premio Nacional, non? Que aínda foi un encontro para decatarse que na súa carreira, non? Tiña estado con moitísimos máis, con un desequilibrio brutal, homes coreógrafos que mulleres, non? E que non hai, dicir, hai un desfase moi grande entre a presenza de mulleres facendo danza ou estudando ou formándose e logo ese lugar, non? Central ou máis central da coreografía ou do creador, etcétera. E, bueno, o texto de Alfonso, toda esta polémica de si é linguaxe ou non é linguaxe, non? Que quede aí un pouco esa última frase de non fai falta, claro, depende do que sexa comprender a danza, non? Pero moi interesante a polémica e igual que a traigas aquí, non? Non sei se queredes, antes de entrar así na batería de preguntas que temos preparadas, se queredes comentar así algunha de vos das outras lecturas que acabades de escoitar, se queredes comentar algo ou pasamos a... A min chamou a atención o de María, porque estou cansa de tanto da interpretación, de interpretar, de ler, porque entronca un pouco co que dice o Felipe Giel, non?
de decir, bueno, non é necesario intelectualizar para disfrutar da danza. En ese sentido, creo que a danza abre uns espazos moi necesarios e moi saudáveis fronte, por exemplo, ao teatro de texto, de tese, non? E logo, bueno, o texto de Perro Paco é moi divertido e é genial, porque logo dache a hostia na última parte. E che de como estamos, Estamos peor que os cans que se someten aos amos. Só quería comentar iso que me fixo gracia. Sí, bueno, sobre o que cando escoitei o teu tamén sentín como certa conexión. A min o texto de Lucía suxírame varias cousas. Esa parte de estou farta e esa parte final na que relaciona, bueno, que a danza é o máis contagioso que existe. Creo que ela apela a danza tamén, o carácter catártico e sanador que ten a danza, que é moi pertinente nestes momentos nos que botamos de menos bailar, para empezar. O sea, é algo como que xa as profesionais e as que non somos profesionais é como algo intrínseco ao ser humano que agora mesmo como que necesitamos porque representa moitas cousas. E logo, por outro lado, a parte intermedial e interartística. Tamén me interesaba traer a colación porque sí que é certo que, por exemplo, neste caso, o vídeo chega a 20 da man dunha cineasta. É a cineasta que fai esa reflexión sobre a danza, sen vir ela directamente do mundo da danza, pero está explorando esas interseccións. Entón, tamén parece interesante ter a mesa, ou polo menos pola miña parte, como esas interseccións con outras artes e con outros medios e con outras linguaxes fai que se cadra ese non ser unha linguaxe en si mesma, sirve como complemento a outras linguaxes, a outros medios e unha maneira tamén de chegar ao público de distintas maneiras. Sí, moi interesante tamén isto que comentades, este mensaxe que ten tanta potencia, non, da necesidade agora como reclamar ese lugar do corpo. Tamén penso que dende os medios hai como aí algo moi potente, non, a axitar, non? Non sei se queredes achegar algunha cousiña antes. A mí parece ben interesante, no caso de María, tamén pensar se as plataformas audiovisuais son un espazo para ver danza, non? No confinamento falamos moito de como consumimos teatro ou artes escénicas na pantalla e tamén se eso é realmente ver ou falta o encontro co público, non? Entón tamén pareceme interesante como se exploran esos medios audiovisuais, pero se lle falta algo ao público ou non con iso. Realmente non sei, María, como o vestí. Supoño que daría para un monográfico, un debate monográfico, pero creo que sí que vexo unha gran vantaxe no medio audiovisual con respecto a outros medios clásicos, digamos. A audiovisual, obviamente, o vídeo ten esa capacidade de traernos, de traducirnos, digamos, ao espectáculo da danza e ao movimento dunha maneira que me parece máis directa que outros medios escritos ou tal que teñan que, digamos, traducir de outra maneira o que se ve nun escenario ou o que é o feito da danza. Iso non quere dicir que sexa danza, pero, bueno, tampouco me importa demasiado. O que sí que se estableceu tamén un contacto directo performativo grazas aos novos medios, aos directos, a toda esta explosión que houve no último ano de performar a danza dunha maneira que non é un escenario, senón que é a túa casa e tampouco cunha vocación de facer un espectáculo, senón moitas veces de simplemente moverte, facer algo e comunicarte, aínda que sexa con poucas persoas. Parece moi interesante tamén a potencia que hai aí e como, por un lado, expande o feito da danza, fai que a danza este cada vez en máis lugares, de máis maneiras, e haxa máis xente facendo danza e vendo danza. É iso, que digamos, de alguma maneira a populariza, tampouco me gusta moito a palabra, pero sí que a leva a máis espazos, co cal, sí, parece tamén un tema superinteresante. E no que respecta aos medios de comunicación, eu creo que debería ser un dos medios polos que máis apostasen pola danza, polo potencial que ten de arte en movimento, que non ten nin a fotografía, nin a radio, nin a escrita.
Enlazo un poquinho esta conversa que está destendo xa para lanzar algunha das primeiras preguntas que traíamos, neste caso para ti, Luisa, non? Que tes esa experiencia de sacar adiante a comunicación, non? De festivais, de programas relacionados coa danza, ti agora nos contas un pouquiño. Unha das primeiras preguntas, unha das máis obvias, non? Que dificultades atopas, non? A hora de comunicar un festival, un proxecto de danza, e como é un pouco ese traballo teu, non? Como responsable de prensa neses... Bueno, penso que teño a sorte, a enorme sorte de traballar con festivais como o Festival de Otoño, Madrid en Danza, o festival como que teñen un apoio institucional e que teñen como unha presencia en medios moi elevada, non? Comparados con outras prácticas. Tamén levei escena contemporánea antes de que desaparecese, que sí que era un festival moito máis alternativo, pero que precisamente as artes vivas, a danza, teñen unha potencia visual, unha capacidade de innovación, de transgresión, que son noticia en sí mesmo, non? Entonces é importante tratar de comunicar iso. Que dificultades? Bueno, a crise dos medios, non? Non hai firmas moi especializadas, por desgracia. A veces sí en artes escénicas, en teatro, pero non en danza, se xa falamos de performance, que non se entende, entón non se comunica. E tamén a necesidade de profesionalizar o mundo da comunicación, sobre todo no ámbito institucional, que normalmente presentas un programa e figura máis o político que o artista. Entón é moi difícil romper con esas dinámicas para poder chegar e comunicar ben, non? Sobre todo eu o vexo aquí na prensa de aquí, se presentas o programa do Teatro Rosalía Castro, a foto do concelleiro ou a concelleira, cando tes unha programación con compañías que son incribles. Entón, ese é o problema, non? O problema é como nos relacionamos cos medios tradicionalmente, como non hai unha figura profesional que sepa contar o importante do que tes que contar para que realmente a longo prazo isto funcione e chegue ao público, penso. Responsabilidade ten tamén o concelleiro ou o político, quero dicir, se se pon el pa foto xa lle quita o protagonismo aos artistas, non? Eso pasa en comunicación e tal, e eu sempre digo que é un verdadeiro problema porque non mostras o que estás programando, e tamén e algo que realmente ten moi fácil solución. É máis caro ir sacarlle unha foto a persoa que presenta que realmente botar man do material que cada vez máis as compañías, sábelo ben, cada vez traballan, eles mesmos contratan soportes visuais cada vez mellores, pero os medios, polo seu propio formato, moitas veces nin sequera os incorporan. É complicado. Sí, penso que é moi importante facer como unha labor didáctica desde a figura do xestor cultural, do programador, do equipo de prensa ou do equipo de comunicación tamén, para saber enfocar a mensaxe ou saber analizar o que tes e poder comunicalo, porque os medios non teñen periodistas especializados e precisan esa labor didáctica para realmente dicir isto é importante. Isto podemos contalo, isto é máis importante que moitas outras noticias porque chegarían ao público e interesaría ao público, non? Pero eu encontro tamén que normalmente teño que facer notas con perchas, con titulares, con utilizar nomes importantes para que realmente interese e compren o tema, non? Porque falas de Irache, pero ninguén sabe quen é Irache, pero se diz Premio Nacional de Danza. Se dis o infante terrible da danza europea, da igual o nome, pero xa captas atención. Se estás traballando no Reina Sofía, entón tamén vas a ter máis interese que se estás nun espazo que non se coñece, non? Entón son como tácticas que tens que utilizar para poder darlle presencia aos artistas nos medios. Sí, ademais hai que recalcar como que ti que decías ao inicio de todo, non? Da tua intervención, que tamén estás falando agora ou esta experiencia como destes proxectos que teñen unha certa capacidade, non? Porque o problema tamén aquí, ou un dos problemas é que a inmensa maioría, por exemplo, da danza que se fai aquí, a comunicación que pode facer unha compañía ou un artista depende dos seus propios medios, non? Entón aí dase tamén como hai un problema de conexión de cara aos medios tradicionais, non? Como os que
os que estás mencionando ti. Non sei, cales son as grietas? Te preguntaba tamén, non? Antes de preparando esta mesa, cales son as grietas que ti pensas que pois eso, xente que se encarga da súa propia comunicación, que está facendo unha xira, que está preparando unha estrea, como chegar, non? Penso de novo que é moi importante como tenderla, facer como vínculos a longo prazo cos medios, vale? Como, ao final, conseguir que coñezan o teu traballo, que veñan, que vexan un ensaio, que falen, fora do foco, non para que isto sexa noticia agora, senón para que a longo prazo acabe sendo, porque coñecen o traballo do artista, entón farán unha reflexión sobre ele, daranlle espazo, e como un vínculo a moi longo prazo, e tamén penso que non todo cabe en todos os medios, senón que temos que buscar aqueles interesados con cada un dos proxectos cos que traballamos, vale? Para non cansar, para conseguir que as noticias teñan o seu espazo, o seu lugar, non? Penso que é moi importante esa especialización e ese tratar a todos os medios por iguais, grandes ou pequenos, e conseguir ese espazo para os artistas. E, bueno, un poquinho falando de espazo, pasamos así a ese espazo de RGT, ese gran espazo tamén, non? Onde se vai dando voz e difusión, non? Ao que se vai facendo aquí en Galicia. Afonso, ti empezaches recentemente esta nova etapa de dirección, non? Na revista e é a revista que temos en Galicia. Ti falas moitas veces, non? Falamos defines ese traballo como servizo social sustitutorio, non? Para explicar así rapidamente un pouco como é que se sostén a RGT, non? A Revista Galega de Teatro, cunha forza de traballo altruísta, non? Amorosa tamén, hai que dicilo, que iso é moi importante, e penso que está tamén nos textos e nas cousas que se publican na RGT, e é un valor que tamén hai que resaltar. Que te apetece contar desto? Bueno, antes de nada, contar, por si hai alguén que non o saiba, que creo que é importante, que falamos dunha revista que ten 37 anos, que empezou no 1983, que publicou en papel 100 números e que agora ten unha edición digital desde o ano 2017, que eu son un analfabeto total na informática e non son capaz de facer nada nesa edición digital, máis que enviar algún artigo e coordinar un pouco xunto a Ana Abad de la Riva, que está por aquí, que é a subdirectora. É unha equipa magnífica que temos no digital, xunto a Ana Abad de la Riva, Ernesto Is, Iván Fernández e Javier Lojo. Decir isto para a xente que ao mellor nos acompaña e ven de fora e non sabe o que é a Revista Galega de Teatro. A Revista Galega de Teatro é unha organización filantrópica de persoas que aman as artes escénicas. Cando decimos de teatro é do que se pode ver nun teatro e fora do teatro. A mí non me gusta o nome de Revista Galega de Teatro porque penso a danza e o circo onde están, non? Entón penso, bueno, é do que podemos ver nun teatro, pero tamén o podemos ver na rúa, non? Eu levo nela desde o ano 2006 no Consello de Redacción. En novembro, por circunstancias alleas á miña vontade, collín a dirección para que a revista non parase, senón paraba. En novembro, a directora Vanessa Sotelo e o subdirector Xestoso, Manuel Xestoso, deixaron a revista despois de facer un traballo impresionante, boísimo, de darlle unha calidade e unha liña editorial moi definida. Deixárona e non había saída. Entón eu din un paso adiante e dixen, bueno, pois vou coller a dirección para que non pechemos a revista. Teño que decirlo, a revista no número 100 desaparecía despois de 37 anos. E a min parecíame moi grave, non? É unha revista que ademais tamén colle un pouco o norte de Portugal. Vexo ali o meu admirado, creo que é Rui Torriña, co que é o director artístico do Centro Cultural Vilaflor, da oficina de Guimarães, onde tanto eu teño aprendido e tanto teño disfrutado vendo danza. Vinte entrar, Rui, e levei unha alegría, porque sí. Cubre tamén un pouco o norte de Portugal, porque temos Guimarães, Braga, o Porto,
moito perto e son focos fora do centro Lisboa, sobre todo Guimarães. A través de Guimarães podemos ver toda a danza contemporánea portuguesa, é magnífico. Entón, que desaparecese unha revista que ten esa expansión, digamos, esa abertura de miras, a min pareceríame francamente grave. O sea, entón estou facendo aí das tripas corazón, porque eu xa teño traballo, eu teño moito traballo, e estou intentando, basicamente, o meu labor de dirección é intentar que a revista siga adiante e abrila máis do que era as artes, porque igual que sou feminista e sou galeguista, souno porque creo que hai unha discriminación ca cultura e ca lingua galega polo feito de non ter un estado propio, igual que o hai ca danza e cas artes do movemento ou coas mulleres. A danza, no último informe do Consello da Cultura Galega, sobre o que hai datos de 2018, é o 6% da programación nos teatros e auditorios de Galicia. O 6% da programación. Este é un dato obxectivo. Entón, pois, feminista, galeguista, dancista, ou como se diga, non? Entón, digo, bueno, pois na revista hai que coller e darlle caña a isto. Entón, pois, chamei a Sabela Mendoza, que ten un traballo estupendo de mediación, ao lado de Caterina Varela, para formar parte do Consello de Redacción, e xunto a Nieves Neira Roca, tamén para que Lugo estivera máis presente, pois que levaran unha sección especial e regular sobre danza e artes do movemento. Esa foi esa vontade de discriminación positiva cara a danza e as artes do movemento. A revista é unha organización filantrópica, pero eu escribo en Artesblai e non cobro nada. Escribo cada semana. Carlos Gil só lle pode pagar a 2 ou 3 persoas que ten ali na cuestión de edición e tal. Escribo para Tempos Novos, e Tempos Novos tampouco paga aos seus colaboradores. Digo, María, tal, para que vexades que realmente non é só a Revista Galega de Teatro. Podemos falar de outras cabeceiras que están en precario. Están en precario por moitas razóns que a min se me quedan grandes. E nada, isto é o que podo decir, que o que queremos é que a revista sexa un espazo para as coreógrafas, os coreógrafos, as bailarinas, os bailarines, e que está aberta, que non é a miña revista. Eso foi o primeiro que escribín cando collín a dirección en novembro do 2020. Esta non é a miña revista, non é a miña revista. É a revista de todas, é de Paulo Rodríguez, é de Rui Torriña, é de Javier Martín, é de Xián Martínez Miguel, perdoade porque xa non distingo máis, pero é de todas as persoas que estades aquí. Entón, portas abertas. Non sei se me preguntabas algo en concreto. Todo o que acabas de responder. Sí, sobre esta enerxía altruísta, pero bueno, xa estabas comentando todo isto, non? E ao final trátase tamén como de outra maneira máis de acompañamento, non? Que tamén sae, pois, no meu caso, o de Nieves é igual, sae un pouco do amor polo que facemos e un pouco de ser conscientes da necesidade non só xa de dar difusión, que tamén, e que eso se cadra entronca máis cos medios un pouco máis tradicionais que estaba antes comentando Luisa, dicir, a necesidade de que este aí, de que se estea, para que a xente pois, lea nos xornais, na revista tal, sobre danza e que estea máis presente na sociedade, pero no caso dunha revista como RQT tamén afinar dende a crítica, non? Que antes, pois, no texto de Perro Paco, tanto tamén reclamaba Rubén, non? A necesidade da crítica tamén para exercer a propia mellora incluso dentro do sector, non? Porque temos que estar aí afinando, non? E nese sentido o traballo da RQT, pois claro, é importantísimo, pero é unha problemática que dicilo, non? Esa precariedade, evidentemente, se xa se está facendo, porque eu penso que hai un bo traballo, claro, tamén, que vou dicir, non estou dentro, pero penso que está facendo un bo traballo tamén nesta nova etapa, pero claro, é un problema, porque se se está facendo un bo traballo, se tivésemos uns recursos para, ademais, poder dar cobertura, a donde poderíamos chegar, non? Tamén
dá como esa certa nostalgia, non? Pero bueno, estamos aí, estamos na batalla, non? Quero dicir. Rubén, Teatrón tamén é unha plataforma libre, non? Unha comunidade libre de artes vivas. Creo que o subtítulo é así, non? Se non me equivoco. Comunidade libre? Bueno. Sí? Teatrón, Comunidade Libre de Artes Vivas, sí? Sí, non sei, neste momento non sei quen, o título cual é. Libre comunidade, libre diante. Vai cambiando. Sí, as artes vivas é un termo controvertido, sí, pero estáse impoñendo. Sí. Adoptámolo, pero eu creo que adoptámolo por a parte máis literal. O sea, cando falamos das artes vivas, que o facemos en contraposición ás artes mortas? Non. É unha mala traducción da life art. Eu entendo que é unha mala traducción porque deberíase decir as artes en vivo. Pero as artes en vivo incluen a música, por exemplo. Cando falamos de artes vivas non estamos falando de eso. Estamos falando do que antes decíase artes escénicas contemporáneas, despois chamouse artes transdisciplinais, artes híbridas, non? E últimamente chamase artes vivas, supoño, porque é necesario ter un nome para poder dotar de recursos o que estás describindo, algo así. Eu creo que cando nos poñemos artes vivas ali arriba, baixo o logo de Teatrón, estamos falando, irónicamente, de artes vivas, de verdad, por contraposición ás mortas. Sí, a pregunta non iba por aí. A pregunta era quen é Teatrón. Teatrón é difícil de explicar a veces porque non é unha revista digital, pero creo que é un pouco unha revista digital, pero non ten unha liña editorial, non ten xente redactores. Os redactores, a xente que publica, é máis ben como unha rede social. Teatrón está aberto a todo o mundo, calquera pode crear un perfil en Teatrón, como calquera pode crear un perfil en calquera red social. Entón, os contenidos de Teatrón son os de eses usuarios e usuarias que crearon unha conta en Teatrón. O equipo de Teatrón é moi reducido, os recursos son mínimos. Neste momento somos 2 persoas. O que facemos é máis que entendín, escoitei falar sobre nós como xestores culturales. Non nos reconocemos en estes términos. Eu veño de familia galega, pero eu son catalán, estou facendo un esforzo para falar en galego, disculpa se digo algunha cosa que non é moi correcta. Nós o que somos, o equipo de Teatrón, chamámonos a nós maiordomos. O que facemos é facilitar que os usuarios estén a gusto, podían ter as ferramentas para crear eses contenidos. Usuarios de Teatrón hai 400 e pico. Eso é Teatrón. E máis, eu creo que non só esos son Teatrón, sino que tamén a xente que visita Teatrón e que pode participar e deixar os seus comentarios. Temos espacios abertos, blogs que calquera pode registrar para publicar nese blog sen ter un perfil necesariamente en Teatrón. E despois hai proxectos como, por exemplo, Perro Paco, onde eu creo que tiveron máis de 40 firmas diferentes anónimas que non eran ni usuarios registrados. Os que crearon Perro Paco, que eran xente anónima tamén, invitaban
a participar a xente que non sabemos cual é o seu verdadeiro nome. Todo eso é Teatrón. E tamén. É un carnet. É un carné que sempre me fixo moita gracia, non? Esta cousa de carné de prensa. Sí, o carnet de prensa é porque é unha estrategia medio hackear un pouco o sistema para intentar financiarnos. Non funcionou como ferramenta de financiación de Teatrón, porque o diñeiro que provén do carnet de Teatrón é mínimo, pero o que plantexábamos é necesitamos diñeiro, vos, os que dotáis de contenido Teatrón, sodes os verdadeiros periodistas do siglo XXI, non os reconocen como tales, pero os que falan dos traballos do circuito de artes vivas sodes vos, non os medios de prensa tradicionais. Entón, a proposta era, se queredes un carnet de prensa, nos acreditamos a vos. E desta maneira, o intercambio é que por moi pouco diñeiro, 25 euros ao ano, calquera pode ter este carnet. O único que pedimos é que realmente publiquen algunha cousa en Teatrón. E con este carnet ben utilizado, ti podes entrar nos museos gratis, por exemplo. Eu creo que podes sacar máis rendimento desos 25 euros que donaches a Teatrón en entradas de museos, acreditándote a festivais co arte de cada quen. Sempre me fixo. Javier, por aí, querías comentar algo? Podo contestar a un relación, pouco. Sí, se queres contestar, bueno, eu simplemente polo tema do streaming, non vou poder reproducir o haiku, pero sí dicir, a primeira parte, estudiei Dereito, aí, na prehistoria, entón a memoria ainda está aí, que a atención e o diñeiro, non, son esas dúas circunstancias potentes, non, que dicías que son tan valiosas hoxe en día, e hai moitos recursos públicos, comentario de Javier Martín, moitos recursos públicos postos, dicir cartos, na financiamento de cabeceiras hexemónicas, non, ou das cabeceiras tradicionais, non? Está un pouco detrás desta cuestión o debate, e que é por iso que logo se lle dá prioridade a parte, pois, non sei, das notas de prensa, se cada máis política ou máis institucional ou máis de publicidade, por exemplo, dun programa que é do propio contido artístico, non? Unha xestión. Un problema engadido, unha consecuencia engadida diso é que extraen ese recurso que é a atención, pero a cambio generan ruido. Xeneran hastío na cidadanía que ti se ves nunha programación cultural do periódico todos os días a política ou político que sea no mesmo espacio presentando tanto unha feira gastronómica, como un espectáculo de danza, como un festival, como un concerto, como o que sea, ao final tamén o público desconecta. Esa atención está sendo desperdiciada, estáse tirando e estáse generando ruido, o cal é doblemente pernicioso, porque precisamente, é o que decía antes Luisa, hai que buscar perchas, hai que buscar argumentos que enganchen co
co público, co espectador, e o político coloca outra mensaxe e anula o que quere presentar e o que quere promocionar. Rubén, creo que querías comentar algo, non? Logo pasamos a seguinte, porque hai bastante, e senón... Eu quería decir, sí, a raíz do teu comentario, pero tamén da túa pregunta hacia ela, de que temos que facer para comunicar mellor, non? Eu creo que a pregunta está ben, é lícita, pero non está aí a clave do problema. Eu creo que moitas veces o que facemos é culpabilizar a víctima. Somos un pouco víctimas. O que habría que preguntarlle é aos medios que realmente teñen esa atención, que fan eles para comunicar todo isto? Porque non fan nada. Nós podemos facer cosas realmente orixinais. Teatrón, reguete, o que queiras. Por exemplo, no último Festival Salmón convidamos a un proxecto de comunicación moi interesante que nos seguíamos desde fai anos. Non sei se os conoceredes, o Bloque TV. O Bloque TV non é o Bloque Nacionalista Galego, TV. O Bloque TV foi un programa que dedicábase ao fenómeno do mal chamado trap. Facíano xente moi nova, moi nova. O formato era moi interesante, o tema era un tema novedoso, original. Propuxéronlle a Radio 3 o programa, a Televisión Española. Todos dixeron que non. Comenzaron a facer o programa polos seus propios medios na Sala Apolo de Barcelona, que é unha discoteca, unha sala de concertos, aproveitando que unha delas traballaba elí. Cando o programa triunfou, Televisión Española copiou o programa. En este momento, ese programa é un programa popular en Televisión Española. Pero non colleron o programa do Bloque TV e lle deron recursos. Non, copiaron o programa. O formato estaba ben. O problema era que non deixaron que ese formato entrase na televisión pública. Hai que poñerse a facer. Hai que poñerse a facer e, bueno, moitas veces estamos detectando isto, non? Tamén o de tomar a dianteira e confiar, non? Na potencia do que estás facendo e en algún momento caerá, pum, ou non. Ese é outro problema, pero non só un problema da comunicación, tamén dos artistas. Todo isto que parece unha cousa vanguardista que ninguén entende, se escoitamos os políticos, os medios de prensa, cando vos morrades todos, preferiblemente de sida, teredes unha exposición no MACBA ou no Reina Sofía seguro. E venderase pins, camisetas sobre vos. Hai que ter, perdón, sobre o que decías de que ao final se volca a responsabilidade e a culpabilidade nos artistas moitas veces de non chegar aos medios. Tamén hai que ter en conta que precisamente a digitalización dos medios e o feito de que agora a maioría deles midan as súas audiencias en base ás estadísticas digitais, etc., fai que haxa unha preocupación pola audiencia que motiva que os medios xa non teñen igual tanto esa función. Deberían, sobre todo os públicos, e o caso que dis, encima sendo unha televisión pública, pois é bastante sangrante. Pero o que fan os medios é case aproveitar o obxecto do que falan para ter eles difusión. Quer dizer, vou falar de, o que sei, Zetangana, ou do que me dá a min visibilidade. O que debería ser ao revés, que voulle dar visibilidade a este produto cultural, ou a este fenómeno, ou a este obxecto que sexa,
cada vez máis os medios están traballando ao revés, os que seguían, digamos, por parámetros de audiencia. Vou falar do que me dé audiencia a min e do que me dé visibilidade a min. É moi loco isto, pero realmente está cambiando porque a dinámica dos medios cambia así. Entón, fan falta medios con pilares moi firmes fora do comercial para que non sexan tamén, digamos, os que extraen esa atención do xeito a quen deberían proporcionarllela. Penso que o problema tamén é cal é a posibilidade de supervivencia deses medios alternativos, non? Estamos a falar como Teatrón intenta financiarse, como Artez ou URGT non teñen financiación, non? E o problema é que onde tes as firmas especializadas e a capacidade crítica non tes o motor económico, non? E se o tes noutros medios que logo non teñen firmas especializadas ou que están precarizados tamén os xornalistas, non? Entón, é unha situación complicada. Tamén penso que os artistas, as compañías, os teatros poden ser os seus propios medios de comunicación con cambio de paradigma, coas redes sociais, co ámbito digital, non? O interesante é onde nos informamos das obras que queremos ver, das accións que queremos ver. En realidade non o facemos nos medios xeralistas ou tradicionais, entón aí hai unha grande potencia que deberíamos explotar realmente e que deberíamos apoiar entre todos para iso. Non precisas sair na Voz de Galicia para que o teatro este a reventar, penso. Entón, como utilizamos esas estrategias para facer que o arte chegue a máis xente? Había por aí unha man levantada, creo. Javi, sí? Javier Cuevas. Vale, bueno, por repetir como rapidamente, o comentario era máis extenso, pero a pregunta un pouco sintética sería se nos podes mencionar algún modelo, non, que poida iluminar así un pouco nesta tarefa de comunicar, non, dunha maneira directa, dunha maneira como entendo que honesta o traballo artístico, non, máis alá das redes sociais das artistas, que tampouco se teñan que poñer o traballo en riba de, ademais, tamén poñerse ese traballo máis de sustituir a figura do medio, non? Ou por aí, máis ou menos. Bueno, modelos que poidan iluminar, así, abertamente, sen acotar. A ver, eu direi desde a máis absoluta humildade, honestidade e precariedade coa que traballamos desde 20, que sí que un pouco o modelo que nos aspirábamos e seguimos aspirando é, nin somos unha revista especializada en escénicas, nin somos un medio xeralista, somos un medio que busca públicos para, digamos, a contemporaneidade en Galicia, por decirlo así, a moitos niveis, vale? Entón, a mí o que me interesaba, cando, por exemplo, iniciamos esta serie con Escena Plural, era precisamente dar a coñecer a un público que é o de 20, que non está especialmente familiarizado coa danza, como eu, por exemplo, tampouco estaba,
darlle coñecer, o sea, nos xa temos xenerado un pouco ese público que lle gusta o cinema, que lle gusta a fotografía, que lle gusta pues, as diversas cousas das que falamos en 20, a chegalo a ese mundo. Entón, eu creo que a mí o que me interesa son, digamos, os modelos que buscan crear eses públicos que non sean moi de nicho, pero que poidan estar interesados ou que poidan chegar á danza a través de outras artes, como no caso do vídeo de Lucía Estévez, a través do cine. Por exemplo, a mí eu sempre digo, eu coñecín a Javier Martín pola curta de Tono Mejuto que se rodou aquí, como se chamaba? Que asma, eso. Eu vin esa peza nun cine, nun festival, fascinoume. E para mí foi unha maneira de chegar a súa figura e de repente interesábame todo o que facía, aínda que creo que nunca o vin en directo. Aínda. Pero póñome como ese exemplo de público. Vale, público que pode estar que non entra en teatro, ese cadra non entra na revista porque non son un nicho específico. Entón eu creo que máis alá de modelos que se nos poden ocurrir, a mí as revistas, as publicacións, os medios que me interesan son os que me descubren cousas novas que eu non vou buscando, pero que perciben que a mí me poden interesar porque tocan, ven a música, ven a, no caso do trap, moita xente entra pola danza urbana e por eses movimentos máis do movimento a través da música ou da cultura urbana, o cinema, hai moitos exemplos, a ciencia, hai moitos exemplos, ti podes entrar a danza por moitas portas diferentes, entón eu creo que cada vez máis, a miña intuición é que cada vez a comunicación vai máis cara esas perchas máis híbridas, máis transversais e non a nichos de audiencia que ao final tampouco, moitas veces quedan aí, sobre todo cando a comunicación está cada vez máis atomizada. Ti podes ter o teu Instagram como creador ou creadora, pero para chegar a outro público distinto tens que abrirte, colaborar e ir ampliando espazos, e para iso os medios de comunicación creo que aí sí que somos necesarios para crear audiencias un pouquiño máis híbridas. Queres continuar? Sí, bueno, o que decía él, ¿no? Que fago resumen. Podes repetir, sí. No, porque iba a decir algo parecido, o que dice que é un error insistir na segmentación de públicos por disciplinas, dividindo a xente. Eu creo, cando falábamos de artes vivas, cando ahora ti estabas falando de unha certa contemporaneidade, eu creo que o que en min úneme a certos artistas, a certa escena, é unha certa actitud. Non é a disciplina, non é a danza, o teatro ou o cine. A maioría dos artistas cos que me relaciono poden estar un día facendo danza, outro cine, outro música e outro cociña. ou escribindo. Ese creo que é o camiño a seguir. Por eso, cando hoxe, pola mañá, insistiuse moito no tema da danza, de crear unha casa da danza. En Barcelona, en Cataluña, falábase tamén esta mañá como un exemplo. Ese exemplo non sei se é necesariamente positivo. Nós xa temos unha casa da danza. Non nos sirve. A xente como nós, a xente de teatrón, non falo de min, toda esta xente que compartimos unha certa actitud, non nos sirve unha casa da danza. Non nos sirve unha casa do teatro. Non nos sirve separar as cousas. O que nos querríamos é ter unha casa onde a ninguén se lle pregunte de que raza é. Se tú que eres do teatro ou da danza? E se eres da danza, faremoste máis caso porque eres unha raza perseguida. Eu non quero falar xa de razas. A maioría da xente que se relaciona con este circuito o que quere é que deixemos de falar xa de razas e de disciplinas, que falemos dunha actitud. E esa actitud, eu falo de actitud, ti podes falar de outra cousa,
é completamente indiferente o nome. Pero esa, o que eu chamo actitud, creo que simplemente é estar conectado co tempo presente, punto. E cada cual que entenda eso como queira, ca estética que queira, pero o tempo presente. E cando escoito falar de políticas culturais, e os xestores, e todo eso, apártame esta maneira de entender o tema das disciplinas. É como o que falaba esta mañá tamén, falábase de cando queres facer unha cousa que non é ilegal, pero tampouco está regularizada, e necesitas que alguén comence a facer toda unha serie de normas para facer unha cousa que para a maioría é natural. Eso é unha aberración tremenda. Alguén quere comentar con Afonso? Se cadra comentar algo con respecto a isto. Eu rescato tamén un poquinho a idea de ecosistema, non? Como gusta meter un poquinho esta palabra agora, porque si penso, bueno, aquí digo, que dende a contemporaneidade, de novo non debería ser unha cuestión de alternativa, non? Como excluinte, non? No sentido de falamos dunhas artes no tempo presente, dicir, situadas aí, que poidan non ter ningunha etiqueta, e cabe aí tamén unha maneira de facer que se sinta, por exemplo, pregunto, non? Dentro dunha etiqueta, é dicir, pode tamén un artista de danza dicir, eu fago danza, non? Levo todavía facendo danza e fago danza. Claro, aí lembro agora mesmo unha entrevista que lín hai pouco de Roberto Fratini, non? Que facía diferencia entre, bueno, igual deixa de falar de danza contemporánea e tamén falar de contemporaneidade na danza, non? Como de contemporaneidade en outras cousas, onde caben tamén moitos tipos, o sea, moitos achegamentos a entender o presente, non? Porque ao final tampouco, é dicir, a maneira tamén en que algúns artistas traen a tradición, por exemplo, ou a tradición do movimento ao tempo presente, é dicir, etcétera, non? O problema é que moitas veces teño sensación tamén, non? De que existe unha reacción, unha reactividade que é lóxica, porque estamos, eu tamén me inclúo, non? Como moi cansas da segmentación, que tamén está moi vinculada a un pensamento como moi cuantitativo, non? Esa falsa obxectividade tamén dos números e da cuantificación, non? Que é falsa, que non significa obxectividade, non? E a segmentación vai un pouco por aí tamén. Pero, bueno, ao mesmo tempo, eu gústame como non ter pudor tampouco coa palabra, non? Por menos eu síntome gran ben como non por resistencia da palabra danza, senón acariñada coa palabra danza tamén. Estou de acordo. Por traer, por tamén como balancear un poquinho así esta cuestión. Estando absolutamente de acordo co que traes, non? Pero que estando de acordo co que traes, como abrir un poquinho así o ecosistema. Estou de acordo, pero é un tema de preponderancia. As etiquetas sobre disciplinas funcionaron durante moito tempo. Eu entendo que os a danza, que seguramente é a disciplina máis castigada dentro das disciplinas tradicionais, empuxen con esa etiqueta. Xa nin se queda entendida como disciplina, case como... Xa nin se queda entendida como disciplina, non? Por rebaixar un pouco así como a cousa do compartimento estanco. Pero, tindo en conta como funciona o mundo, como falan os xestores, como está todo regulado, o que vexo desde Cataluña, que é onde vivo, é que al final, se xogas a eso, podes conseguir que a danza teña a mesma representación ou a mesma consideración que tiña antigamente o teatro ou outras disciplinas, e estás convertíndote en parte do problema. Porque entonces as artes vivas, que lle chaman agora, pero que están dicindo todo o que queda máis lexos das disciplinas tradicionais, comenzan a parecerse a que era a danza hai uns anos. Entonces, se xa sabemos isto, supoñendo que estemos de acordo, por que non avanzamos máis lexos? Porque
senón paréceme como un logro un pouco conservador, que vai crear unha seguinte injusticia inmediata. No, eu tampouco é que teña moito que decir sobre a división en disciplinas, porque ademais eu traballo na academia, non? E son un obsesionado, un cuadriculado, que tiven desde pequeno, claro que me gustaba o teatro, e fon a por el, e casi non vexo cine, o sea, son un caso patolóxico, entón non teño moito que decir, e claro, non é fácil, non? A ver, o que di Rubén, non coñecemos iso, eu non coñezo iso. Eu vivín 10 anos en Barcelona e cheguei aquí e dixen, é que aquí non hai nada. Hai teatros con unhos técnicas de cultura que programan un pouco o que poden e o que lles deixan. E claro, eu boto de menos unha casa da danza, unha casa do cinema, eu creo que os de esa cuestión, os de Belas Artes ou os de Artes Plásticas teñen museos de arte contemporánea nas que se fan moitas cousas, como no MACBA ou no CEGAC de Santiago, que logo pois hai certa hibridación no que se programa e tal, pero existen esas casas, e aquí que nin eso temos para a danza, non? Entón, onde non hai sistema, hai moitas ventaxas. Un alumno da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, un grupo de alumnos saen, o ano de sair con un traballo fin de estudos potente, como pode ser a panadería, pois teñen máis bolos que as compañías que levan 30 anos e están nominadas aos premios María Casares. O alumnado do Instituto del Teatro ou da Resat non poden, porque se non estás nalgúna capella, non menjas unha rosca, non? Entón, iso que ten bon traballar en provincias no terceiro mundo a ese nivel, non? Pero eu non coñezo ese modelo do que falas, Rubén. Entón, tampouco sei que decir deso, sabedes? Eu entendo e sabía que se eu expresaba esta opinión desde Galicia, íbanme decir eso tamén, ou esperaba, pero todos somos provincias. Elí tamén somos provincias. E eu creo que aquí tamén falouse deso esta mañá. Hai moita xente que eu coñezco de Galicia que está facendo cousas interesantísimas. Do mismo nivel, falábase que no resto de Europa, evidentemente que no resto de España, Cataluña, non é unha excepción. O tema é, desde as provincias, estamos en unha posición débil comparado con, depende que, do que non son provincias. Pero estamos en unha posición moito máis favorable a un cambio, porque non temos nada constituído. Entonces podemos decidir que queremos, imitar eso que xa pasou e que é unha injusticia, non acaba de funcionar, ou queremos coller xa o tren realmente do presente. Claro, pero, a ver, non sei se isto é un debate para esta mesa que sobre a difusión e a crítica, creo que estamos meténdonos noutro asunto, non? Pero, democracia, como funciona a democracia? Quen ten o diñeiro dos impostos que eu pago? Cales son os sistemas de garantía que teñen as leis de transparencia, os concursos de concurrencia competitiva? Como se fai todo eso sin diñeiro? O Mercat, o Centro Cultural Vilaflor, o Teatro Rivoli, que é o teatro municipal do Porto, ten o diñeiro público. E grazas a ese diñeiro público as creadoras e creadores podense beneficiar nalgún nivel deso, porque necesitan comer, necesitan pagar un aluguer, necesitan todas esas cousas. E esta é a cuestión. Eu resoplo, sabedes, sí, porque... aquí hai varias máis.
en calquera caso, por engadir, non, estamos falando tamén como de, entendo que Rubén fala tamén do impulso que se quere facer dende a comunidade artística, non? É dicir, que hai, claro, logo podes atoparte con máis ou menos muros, pero tamén se pode xerar tendencia, non? É dicir, a posibilidade de xerar tendencia dende a comunidade, e a comunidade está a xerar tamén moitos medios de comunicación e moitas vías de difusión. En definitiva, é a que máis se está a xerar, non? Entón, aí tamén está a posibilidade e a potencia e o poder de decidir a cara onde, non? E con que discursos, con que actitudes ou con que cuestións. Eu, cando penso na palabra danza, penso máis como a maneira que escollo de relacionarme co mundo, non cunha etiqueta e non cunha maneira de relacionarme nin coa administración, nin co público, nin con... Non. Unha maneira de relacionarme co mundo aberta a outras maneiras, non? O que pasa tamén con a danza é que nos últimos tempos foi a disciplina que acolliu toda o que quedaba máis periférico, máis elido das disciplinas. Por eso moitas veces e min ou xente como eu somos convidados a cosas de danza que a min non me parece moi natural. Polos meus oríxenes ou polo meu traballo, pero a danza convertiuse en eso. Claro, eso quere decir que calquera disciplina pode convertirse en eso. A danza ou teatro. Depende de onde é o teatro, o que ten unha concepción expandida, contemporánea, acolle a outras disciplinas. Para min, iso é unha demostración de que o nome, danza, teatro, tal, é unha cosa circunstancial e utilitaria, e creo que deberíamos vela. Aí por aí estaba Cris primeiro, creo que Xian, e Paulo, se non me equivoco, sí. E logo temos que pechar para poder continuar. Para facer un resume disto que é.
pero bueno, por traer así un pouquiño, non, a xente que segue no streaming a intervención de Cristina Balboa, non, que viña un pouco a incidir de novo na necesidade de superar as etiquetas. Esta mañá falamos moito, non se cadra en termos de danza, ainda que nas xornadas tamén puxemos de danza e artes vivas, así, non sabíamos que poñer, teño que dicilo tamén aquí, está agora Caterina, ás veces usamos, eu son moito máis fan de dicir artes performativas, tampouco me gusta moito, artes vivas tampouco pásame como Rubén, non, que non me convence, pero bueno, que é un termo terminolóxico final, o importante é que igual probablemente nos atopamos como no que hai detrás, non, e no que queremos entender, pero bueno, que ti viñas a incidir novamente na necesidade de non encaixarnos, non? Que traballos como que ti desenvolves, non? Que non é ese movimento, pero que ten movimento, xa se seguimos loitando nos termos únicamente, ou se nos concentramos nos termos de poñer etiquetas ou chamarlle danza, hai moitas outras expresións, de feito todas ou case todas están nunha hibridación, non, do que se está facendo agora aquí en Galicia. En realidade, seguiría sendo como forzar un pouquiño todas as cousas para metelas na máquina. Non? Disculpa, Cris, porque é difícil como fixeches tamén unha intervención así, dame rabia, sinto moito non poder pasar o micro. Pero ti crees que escoitaría o galla? Pero sí, é importante, ao final, como esas outras propostas como de, claro, que teatro escena contemporánea, non? Ou como queiramos dicir, que pois como traballo que ti faz, que logo, pois, donde, non? Se seguimos persistindo nas institucións ou nos orzamentos ou nas cosas encaixadas, como non responde á realidade, basicamente, realmente. Claro, tamén, sí, claro. Claro. Escoitamos moi ben, proyectaches moi ben, e a parte... Pero polo stream... Eu traía, incluso tiña como apuntada o que fai Cris como exemplo de algo, dun traballo performativo de danza que a mí me chegou pois polas súas redes sociais. Creo que foi sí, claro. O espectáculo de danza que máis vin no último ano, probablemente sexa o de Tecnocracia. Claro, porque naceu desacatarse dese momento e agora vai aos escenarios. Pois é tamén un exemplo de como algo pode nacer na rede de ser o teu propio medio, usar un medio non solamente como medio de difusión, senón tamén de experimentación e de escenario, digamos, e logo trascender con ese mesmo concepto a escenarios ou aos outros medios. Que ten, digo, ademais, un blog persoal moi potente en teatro, en Cris, coses no que vai relatando os seus procesos. Xa aburre. Félix, sabes tamén que pasa? Aí temos moito a culpa as persoas que escribimos e temos que poñer algunha palabra. E claro, pídenche un pouco, como lle chamas a eso? Que ves de ver? Que biches? Vin artes, tal. Pero que arte? Si ves flamenco, telo fácil. Dices, veño ver un espectáculo de danza flamenca. Española, contemporáneo, ya está. Temos tamén responsabilidade neso. O problema é que a palabra limita, excepto na poesía. Entón poderíamos facer un poema.
Sabes que pasa? Que agora vivimos na época dos hashtags e podes poñer varias etiquetas. Non te podes quedar, non tens por que quedarte con unha sola. Pero non escapas de etiqueta. Non escapas de etiqueta, pero podes, digamos, combinar etiquetas que xa é como un paso para hibridar e crear, digamos, conxuntos de etiquetas que axuden un pouco a explicar e a relacionarte con outros que fan cousas parecidas. Pero sí que cada vez eso, pasamos do compartimento a expansión e acumulación e a convivencia de etiquetas nun mesmo. Intentámoslo, é certo que Pero intentamos. aquí estábamos para falar de comunicación, non? Eu creo que habría que preguntarse cando a etiqueta axudou a que se entendesen as cousas e cando chega un momento que a etiqueta separa a xente, ao público, e desincentiva. Está o Xan aí esperando. Perdoade, está Xan e Paulo e temos que ir pechando. O que dice que non é o mismo en Galicia que Cataluña, que Madrid ou que o País Vasco. O que eu decía eso de que todos somos provincias, se en algún momento non o somos, pronto volveremos a selo. O caso de Madrid. Madrid, hai uns anos, no territorio das artes vivas, era un desastre. Pasamos unha época de, 3 anos, onde Madrid parecía Nova York, Londres, París, nos anos 60. Un ano despois, non queda nada. Conde Duque, pouquiño. O sector non estaba de acordo cando en Matadero convertiuse nun centro de artes vivas, os que facían teatro de texto dixeron non, que isto é o meu corralito, non? Tedes moitísimos teatros que fan teatro de texto, porque non podemos tener un de artes vivas, non? E foi un debate que sí trascendeu os medios por
por desgracia neste caso, porque non apoiaban a diversidade. Entón, agora Madrid volve outra vez anos atrás, de novo, con todo isto e coas políticas de apoio á creación e a residencias e a base, en realidade. Ten razón. No caso da danza, eu que tedes as miñas simpatías, pero déixame un pouco fora. Dudo de que en Cataluña haya un 6% de danza na programación de toda Cataluña. Dudo. Quero dicir, non é tan diferente como en Galicia. Pero cual é a proporción do que chamanse artes vivas en tanto por cento? En Galiza e en Cataluña. Moito menos. Eu quero saber se os da danza o que, non sei, seredes parte do problema ou estaremos no mesmo grupo? Hasta hai uns anos eu entendía que a danza acolliu todo eso, pero conceptualmente, podía haber sido que o teatro acollira todo eso, ou que a música, ou que as artes visuais, que tamén o intentaron. O tema é que comenzo a percibir en algún momento que a danza estáse convertindo en un problema en este momento. Para a xente que quere, como dice Cris Balboa, conectarse co presente. Eu querría que camiñásemos todos xuntos e que pudiésemos estar convivindo en residencias, en exhibición, e se ti queres presentarte como da danza, eu non teño ningún problema, como se outro querese presentar da música. Hai moita xente que ven das artes, que está no territorio das artes vivas, que ven da música, Nilo Gallego, por exemplo. Se el quere decir que il fai música, pareceme ben. Pero imagínate que os da música, ara que estamos todos xuntos en isto, Nilo Gallego e tal, querense constituir e crear unha cosa que diga, non, os da música, a música. Entón, comenzase a facer normativas e cando tú te presentas para conseguir diñeiro, tes que demostrar que ti fas música. Eso comeza a pasar ca danza, por exemplo. Non, claro, o problema é cando as etiquetas se convirten en instrumentos de estruturación. Sí. Ollo. Non tanto en palabras que nos permitan misturalas nun texto, escribilas, falar entre elas e todo iso, non? Que realmente penso que está un pouco tamén aí a cuestión, non? Perdón, Paulo levaba xa hai un tempo coa man levantada. Vale, repito para a xente que nos sigue do streaming que esta mañá estivemos, Xosé Pablo Rodríguez apuntaba que esta mañá estivemos falando de danza, non? E utilizando eses termos porque a proposta desta xornada era esa, ou dende esta plataforma comezamos a falar dende aí e bueno, así era, antes vos comentaba eu, non? A cuestión do título, puxemos Artes Vivas e aí estivemos, tamén podíamos ter posto Artes do Movemento e realmente, bueno, que o galla non fose tan importante, non? Insisto, que o problema dase cando se converten como en instrumentos de estruturación, non? E de segmentación. A deriva, digamos, da conversa ao final tiña que ver co público e cando falamos de danza en medios falamos de medios para chegar ao público, entón pode que os artistas estean compartimentados ou cada vez menos, pero sí que é certo que o público non está tan compartimentado e cada vez menos no panorama mediático actual no que todo está mesturado. Entón, é un pouco nese equilibrio no que hai que xogar, o sea, pensar que o público, onde está, hai público da danza, moi xereiro da danza, pero se o obxectivo é chegar a outros públicos e demais, pois hai que empezar por compartimentar o público ou, digamos, definilo de outra maneira, non por disciplina, pero sí por outro tipo de parámetros, como decía Rubén. Sí.
Totalmente. Sí, como incidía Pablo, non? Que o construto desta como lle chamabas, para a plataforma fronteiriza, ven do traballo que se fai na creación, non? E da hibridación que se presta na creación, que eso, bueno, que de feito non é nada novo, vamos, que levamos xa moito tempo. E, bueno, o proxecto que coordinamos Caterina e eu aquí chamase Cara a unha escena plural. Quer dicir que estamos falando todo o tempo disto, non? Sinto porque está o debate como que apetece continuar, pero levamos xa 12 minutos de máis, incluso creo que máis, xa levo un pouco perdida a conta, así que imos continuar, pero estas cousas quedan, irán saindo seguramente en outras mesas. Moitísimas grazas por acompañar. E nada, continuamos co seguinte. Xa sen descanso, sinto, só únicamente a subida e baixada. Graciñas a todos.